Vámonos, nos hospitales hai moitos problemas de convivencia nas habitacións, sí que os hai, porque molesta cho do lado. Por que hai que estar? Non se pode poñer unha parede de pladur entre unha cama e outra. E non costaba nada. E así non andaba molestando un ou outro, un quere poñer a gallega, un quere poñer a Antena 3, o outro quere poñer a Sexta. Problemas de hospital no seguinte sketch con Eva Iglesias. Ay. Ahí está. Ay, ay, ay. Ahí está. ¡Cago en la puta madre! ¡Cago en... Papá, papá, non te asustes, pero o do lado morreu. No. A ver, que non morrín, pasa que me queo o mando. Entonces botei uns pecados e... Mire... Papá, xa fun falar co médico que aínda non teñen os resultados. Ai, Dios mío. Vale, tens que esperar un pouco. Ai, Dios mío. Ai, Señora... ai. Señora... Dígame, dígame. Non me poderá... coller o mando, por favor. É que quería ver a rolda de prensa de Florentino outra vez e non me poderá coller o mando. Estoume fijando eu. Tocouche a cama ao lado da ventana. É claro, ti non podes mirar pola ventana. Home, o ter o pescozo así tampouco non... A verdade é que non me podo mover moito, non? Non... E usted non lle podería cambiar a cama a meu pai? Home, estando así, eu moito non me podo mover, non, pero... Pero axudolle eu, hombre. Non, tampouco non fai... Sí, hombre, axudolle eu, porque ti ao estar así é inútil porque non ves a... Vete pa aquí. Cuidado. Ai! Vete pa cá. Cuidado, vamos, que non hai presa. Non hai presa. Venga, arriba. A ver. Ahí está, hombre. Ay. Papá, levántate. Vaite para Ay. outro. Papá. Ai! Papá, levántate. A ver, Ai, como dói. Vaite para ali para outra cama. Ai, no. Onde é que Inés? Se me pode poñer... Aí está. Non me poderá subir un pouco de aquí. Eh? Non me poderá subir un... Sí, hombre. Ay, arriba. Ay, hombre. ¿Qué? ¿Cómo estás, papá? Venga. ¿Ves? Ahora puedes mirar por la ventana. Ai, Ay, Dios mío, estoy abafada. ai,
Foi la vida. Mire, ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Ven. Muchas gracias. Dígame, non me... ¿qué queres? Xa que... Non me poderá coller o mando, xa que... O mando, pero espera un pouco que... Bota para meu pai que lle collo frío. Papá. Papá, Vale, ahora vale. podes mirar pola ventana. Ay, Ai, Pero eres de pescozo pequeno, carallo. dói no pescoço, dói. Dios. ai. Minha filha, como me dói. Minha filha. Es mi medicina, mi vitamina, sin ti no tengo vida, dame una salida. Álvaro Benito López. A ver... Está aí. Aquí, Mira unha cousa, volvimos estou aquí. mirar as placas outra vez. Sí. Volvimos mirar a radiografía e aparte de ter roto os brazos e o cuello, ten as pernas rotas, non se mova, No, no, si eu por mí non me movo. Eu non... Ni moverse da cama, Ni moverme da cama, ni moverme da cama, de acordo? Hai que facerlle caso ao médico, oíste? Au. Oíste? E cando me van operar? Eh? Cando me van operar? Non sei, eu de momento vou comer. Vale, vémonos despois. Chao. Chao, don Alberto. Papá, que? Como vas? Ai, Non ves nada, non? é duro, é duro. Espera que che vou subir a cama un pouco para que vexas se... Onde vai É a... que é duro. Está calado un pouco? Ai, Arre, carallo, mira que falas. ai. Vouche subir a cama. Señora, Espera, aí está. Aí para arriba. Usted tamén podía axudar, eu, Hombre! home, pero... Eu que sei, non me podería pasar usted o mando aí... No, é que xa está- primeiro de todo, será axudar aos nosos maiores. Dijo eu xa por educación, Pero bueno, usted sabrá. Bueno, Me sube, espera un coño, pouco, papá. poña usted así. Aí está. Aí está. Xa o collo eu, non se preocupe. Que vas facer? Coller o mando. Coller... Este. Ese. Vai por el, corre. Vai a coller o mando. Papá, isto non sube, non hai maneira. A ver, me ando un pouco máis lixeiro, que parece que... Unha cousa que non me acordei de dicirlles, hoxe non funciona a televisión, que non vai, vale? Mire, volvimos a mirar as radiografías, volvemos a velas. Sí. Porque, bueno, mirou unas o de rayos porque antes mirara o da cafetería. Sí.
aparte de ter os brazos rotos, o cuello roto e as pernas rotas, ten a cadera rota, ni moverse da cama, vale? Ni moverse. Digo eu, non poderá mirar as radiografías todas aí dunha vez sola. Vamos ir as vendo pouco a pouco, porque aparte non sabemos se son así, se son dar dun lado ou do outro. Leva moito lío. Vale? Vale. Non moverse nada. Vale? Vale. Seu pai que tal está? Ben, Está ben? está ben. A seu pai sí que lle facía ben moverse un pouquinho, Ten que andar. Non moito, pero andar aunque fora polo pasillo na máis, un Andar, pouco. vale. Aunque se apoie un pouco con usted, porque poden lle bailar as pernas un pouco. E moi importante, que non fale. Eso é importante, eso é importante. Que non fale, vale? Para que non se sofoque. Vale. Pero, si pode andar un pouquiño, falle moi ben. Andar Ainda uns que se pasos. apoyen usted un pouco, Apoyada en dar min. uns pasos aí. Perfecto, Vale, gracias, doctor. veña, nada. Gracias. Venga, papá, xa oístes, hai que andar. Levántate. A ver. A ver, oh. Venga, arriba. Ahí está. Arriba. Estás Apóyate carallao, aquí en mí. Apóyate en mí. Ahí está. Dios, mira que pesas, papá. Ay, Dios. Ay. Que? El ajuste non podía axudar aquí. Home. Con cuidadiño, con cuidadiño. Amado. Mira, papá, apóyate aquí nel. Cólgate aquí deste señor. Espera, pouco a pouco, pouco a pouco. Apóyate así, aí. Vale. Bueno, pues eu... Cago en la mar. Eu casi que... Bueno. Vale, está ben, xa está. Eu casi que... Eu, se non lles importa, eu vou me ir curar a casa. No. Sí. Pode saber o que está facendo. Eu marchaba para casa. Estaba 1, 2, 3, escondite inglés. Eu casi que... Cao. Xa acabamos de ver a radiografía todo. Ten o corpo inteiro. Ten a lengua rota tamén, non fale, ni unha palabra, Pois sabes Ala, que- chao. Eu collo e marcho para casa que vou me ir Venga. curar alá. Si me pode... Si vai usted tamén con el, si vai... Un aplauso. ¡Apa aquí, Marcos! Buenas tardes. Pero vaya trompazos. Pero estás ben de verdad. Pero vaya trompazos le vai. Especialista. en Oye, un caer. aplauso grande para Marcos Pereiro, por favor. Vaya fenómeno. Oye. Jova, Pero o primeiro foi gordo, Pero foi querendo. Non xa, Marxoval, Tú por si acaso non quites o coñac. A ver, va, témolo aí, mira. Este é o primeiro. ¡Ostras! Cuidado, Vaya fenómeno, Sí, señor. Mira como...